Ola a todos e a todas. Eu son Antón Andrade Sorei. Xa vedes que os meus pais non foron moi orixinais. Ou debían ter unha querenza pola letra A. Eu non o sei. Os meus amigos chamanme A. Outoño. Vos chamademe como queirades, como máis vos guste. Hai un ano estaba na primaria. E menos mal que marchei eu, porque senón botábanme a patadas. Vou vos contar como acabei ca paciencia dos profesores do Martiño Dumbría, ata di que provocamos a morte dunha profesora. Bueno, vou comezar polo principio. O noso director, don Carlos, dixo que por ser os nenos máis responsables, nos ia por na mellor aula. Pero ao final, nos puxo arriba de todo, afastados dos nosos compañeiros. E claro, nos tiñamos que buscar unha distracción. E atopamos. Que o que estades a falar, rapaces, non creedes que é un salto, verdade? Porque veredes o que me fixeron. Antón e os seus amigos debían de estar moi aburridos e non fixeron outra cousa que fixarse en min. Unha pobre muller. Facían má vida imposible. Querían que tolease. Que culpa íamos ter nós? Se vostede acudía todas as mañas facendo tanto ruido que non nos deixaba concentrarnos na clase de matemáticas. E non me diga vostede que non era tan, que era tan peculiar, cos seus rulos na cabeza, a súa bata de veludo granate e as chanclas nos pés. E nós, claro, atamos unha cordiña á cisterna, levámola pola cornixa e tiramos dela. Sí, sí, e a partir daquel contrasinal, auga vai. A pobre dona Rula se acababa empapada. Vai a cuando a sodes vos. Sabedes o que me fixeron un día? Eu faltei a clase porque me atopaba mal. E o Quique ofreceuse explicarme unha lección de lingua, pero moi lagrán explicou má mal, e cando dona Rosa me unime saíra enterado, pois claro, fixen todo mal, e burláronse de min. Pois tiñalo merecido por xa bichona repelente chivata. Ademais, pola túa culpa quedamos en festa de final de curso. Por que tiveches que dicirles que nos éramos os que facíamos as burlas a dona Rosa? Vos creades que vos podíades escribir calquera persoa, que vos podíades rir da profesora de matemáticas? Pois non. Un momento, un momento. Aquí vimos a contar a nosa historia. Pero o que di María é certo. Non fixemos ben a burlarnos da profesora. Pero que, eso sabendo que odia ratos. Un día apareceu pola venta unha rata moi peculiar. Como apareceu o día de Santa Prisca, puxémoslle o nome de Prisca. Gardámola na papeleira, pero como facía tanto ruido, decidimos meterla no armario e cando se acabasen as clases, soltala pola aula. Pero... Tivo oito ratiños maravillosos. Decidimos adoptalos. E para iso organizamos unha cadeira no patio do colexio. O que gañase podería elexir a rata primeiro. E así foi como cada un de nós tivo a súa rata. Pusémoslle nomes. A miña era Becerra, a de Antón Pecepondal, a de O Quique Pondal. Todos estábamos moi ledos coas nosas ratiñas, pero un día a galiña descubrimos. E como xa podedes imaginar, castigounos e ben castigados. Castigounos unha semana, sen recreo, sen festival e sen vida. E ben merecido tiñades, pola vosa culpa morreu a profesora de matemáticas. Si, sí, é certo, a profesora morreu, pero creo que non tivemos nada que ver. O que tamén morreu foi o meu mellor amigo Leonardo, un canciño que atropei na plaza e adoptei como se fose o meu fillo. Os meus pais non me deixaban levarlo pa casa. Eu levaballe pan e escondidas. A él contaballe todo. E todo me pasaba. Un día atopei na plaza, todo trabado. Choramos os dous xuntos e o pouco morreu. A que unha boa persoa non falle esas cousas? A que non?